Que tal, como están? Benvidos. Retomamos hoxe os nosos debates a nivel local, os nosos debates cos representantes políticos no Concello de Santiago. Xa saben que aquí tratamos nesta mesa os asuntos que teñen que ver coa nosa cidade, co noso Concello. Antes de pasar cos temas, presentolles os convidados de hoxe nesta volta, como decimos, destes debates locais. Acompáñame a miña dereita Marta Lois, voceira do Grupo Municipal de Compostela Aberta. Marta, moi ben, benvida. Grazas, un placer. Temos tamén por parte do BNG a Goretti San Martín, neste caso, concelleira do grupo do Bloque. Goretti, benvida, moi boas. Pois boa tarde, obrigada. E por aquí acompáñanos Agustín Hernández, voceiro do PP. Agustín, benvido, moi boas. Hola, que hai, que tal? Grazas. E temos tamén por parte do PSOE a Paco Reyes. Benvido de novo, Paco, moi boas. Moitas grazas, Silva, moi boas. Pois se agora sí que nos imos a meter xa en temas, falaba eu de que nestes debates tratamos asuntos de carácter local, pero a verdade é que hoxe ímonos ir ata Cataluña, porque xa saben que o contexto político en España na actualidade está marcado por esa situación que se vive en Cataluña, ese conflito. Como saberán, produciuse un polémico referendo para que os cataláns votaran se están de acordo coa independencia ou non. E onte mesmo o presidente da Generalitat proclamaba ou deixaba un pouco no aire, podemos dicir, esa proclamación unilateral da independencia. Non queremos analizar profundamente ou polo miúdo ese proceso que se está a dar en Cataluña, senón o que queremos saber é como se vive aquí na nosa cidade, en Santiago, a nivel político, cales son as reaccións no noso Concello. Así que comezamos por aclarar, así de principio, cal é a postura de cada grupo que está hoxe representado aquí na mesa. A postura con respecto a este conflito catalán, Marta Lois, por parte do Goberno de Santiago. Vale, pois moi brevemente, pero un pouco insistindo en moitas das ideas, non, e das liñas forza que o Grupo de Goberno formulou ao longo destas semanas, é que o Grupo de Goberno de Compostela Aberta sempre apostou porque o tema de Cataluña se entenda sempre pola solución vía do diálogo e porque cando falamos dun conflicto político non podemos deixar aparte o que ten que ver coa búsqueda de solucións e de diálogo. Polo tanto, onte, dende o noso punto de vista, o que se deu, afortunadamente, foi un paso moi importante para esa búsqueda de diálogo e de solución por parte do Goberno da Generalitat. E, polo tanto, debería ser, entendemos nós tamén, correspondido pola parte que corresponde ao Goberno de Rajoy. Iso sí, semella que o diálogo para o Goberno de Rajoy sigue sendo unha palabra demonizada ou maldita nestes momentos e parece que costa moito colocala na folla de ruta do Goberno de Rajoy, que prefire, ou polo menos sigue preferindo situar nesa senda os mecanismos ou as amenazas dos mecanismos de aplicación do artigo 155 da Constitución. O Goberno de Rajoy, dende o noso punto de vista, debería coller o guante que lle tende o Goberno de Cataluña, sentarse de inmediato, como se leva solicitándonos nas últimas semanas a dialogar, tamén a posibilidade de poder aceptar unha mediación europea para solucionar un conflicto. Nos entendemos que os conflictos políticos exceden os problemas que teñen un carácter legal e, por suposto, non pasan por solucións policiais ou solucións restringidas ao ámbito do legal. Creemos que é un escenario esperanzador. O Goberno de Compostela Aberta situouse dende o inicio e así, no seu momento, levou a iniciativa da aprobación en pleno dunha proposta pola aposta polas vías de diálogo e en ese sentido hoxe creemos que estamos mellor que onte respecto a ese escenario. Agardamos, en este momento entendemos que a pelota está no tellado do Goberno de Rajoy e que hai que facer política de Estado e política de altura. E non estou moi segura se as respostas dos primeiros momentos do Goberno de Rajoy están sendo a esa altura, todo o contrario. Por parte do PP. Logo tamén afondaremos en distintas cuestións, como esa pancarta que colga do balcón do Pazo de Raxoi, pero para comezar, cal é o posicionamento que mantén o PP en Santiago? En primeiro lugar, o que temos é que decir que este é un tema serio, moi serio, probablemente o reto máis importante que tivo a democracia española dende o golpe de Estado do 23F. É un tema que afecta a todos os españois, obviamente aos cataláns e tamén aos galegos, que está afectando a economía e que está afectando a credibilidade do noso país, por tanto, a nosa credibilidade. Por tanto, é un tema para abordar con seriedade.
identificando o que aconteceu, e poñendo as cousas sobre a mesa con claridade e con rigurosidade. A verdade é que, home, falar con cuestións de forma xenérica, como fala a portavoz de Compostela Aberta, sin entrar no fondo na identificación do que aconteceu, creo que é, pois, cando menos perigoso, será un debate absolutamente tramposo, posto que temos que ir á orixe desta problemática. España é un país democrático, España é un país que ten unha constitución avalada por todos, que tamén recolle a posibilidade de modificar a mesma. E, por tanto, non temos que demonizar ni a modificación da Constitución, ni que alguén pretenda cambiar o marco legal que temos neste país. Pero é obvio que nun país democrático, nunha democracia consolidada como é a española, iso ten que acontecer dentro da lei, non fora da lei. E que alguén incumpra a lei non é, pode ser opinable. Eu escoitei hoxe ao alcalde decir que o Partido Popular incumpriu en reiteradas ocasións a Constitución, respecto ao que di o alcalde, pero é a súa opinión. Pero aquí o que acontece é diferente, porque aquí non é a opinión dun alcalde ou a opinión deste portavoz de Agustín Hernández ou do señor Reyes, non, aquí o Tribunal Constitucional determinou que o señor Puigdemont estaba incumprindo a lei, e polo tanto o que non é lóxico, o que non é razonable é dialogar con alguén que está incumprindo as leis. O que ten que acontecer é que esa persoa que incumpriu as leis pois sexa sometida ao veredicto do xulgado correspondente, obviamente. Un problema político, Agustín. Polo tanto, o que temos é que identificar a problemática e non falar de que é un claro que é un problema político, pues, todo é política, pues pero aquí non hai un problema político, aquí hai un problema político. Podo falar, porque eu deixei falar a señora Lois, tanto que fala de falar, pois que me deixe falar. Polo tanto, claro que hai un conflito político, pero hai un incumprimento da lei, non porque o diga o Partido Popular, sino porque eso foi determinado mediante un procedimento polo Tribunal Constitucional. Polo tanto, o que ten que facer o señor Puigdemont é voltar á legalidade. E no momento seguinte ao que o señor Puigdemont volte á legalidade, obviamente haberá unha fase de diálogo, como non podría ser de outro xeito. Que é o que acontece? Que, claro, o señor Puigdemont non está de acordo en levar as súas reivindicacións a través da lei. É o que ten que facer. Insisto, a Constitución, é posible modificar a Constitución. Plantexemos unha modificación da Constitución. Que pasa? Que non conseguimos os apoios suficientes? Bueno, pois obviamente será porque a maioría dos españois non desexan ese cambio. Lóxicamente, eso é unha decisión absolutamente democrática dos españois. O que non se pode é incumprir a lei e logo despois decir que a túa pretensión é dialogar, porque creo que hai un exemplo claro. Creo que todos, eu, alo menos, teño claro que cando o señor Tejero entrou no Congreso dos Diputados, ninguén entendería que o rei de España daquela, ou o presidente do goberno daquela, dixera, non, imos negociar co señor Tejero a ver que é o que demanda. Non, señor, o señor Tejero tivo que voltar á legalidade. E logo despois, o golpista Tejero e os acompañantes que tivo tiveron un trato diferente, obviamente, puesto que o Estado de Dereito fai o que ten que facer, que é aplicar a lei coa proporcionalidade e coa xenerosidade que pode ser aplicada en función das circunstancias. A min, sinceramente, creo que o único que podo valorar é a miña, digamos, decepción e a miña desesperación contemplando a actuación de persoas que foron elexidas democráticamente e que están levando ao seu país a un punto de non retorno, a unha decepción permanente pola súa irresponsabilidade, polo incumprimento da lei, pero, insisto, non é o que o diga o Partido Popular, é que existe un procedimento aberto no xulgado correspondente ao respecto do incumprimento da lei do señor Puigdemont. Por lo tanto, claro que podemos falar de diálogo, claro que podemos xerar debates valeiros e tramposos, non é que o Partido Popular non lle gusta dialogar, nos dialogamos con todo o mundo, pero sin condicións, obviamente, obviamente, dentro da lei. É como se alguén entra nun comercio, secuestra as persoas que están mercando nese comercio e pretende negociar unha salida. Non, señor, vostede ten que voltar á orde constitucional e logo despois
no minuto seguinte, lóxicamente, haberá un diálogo, pero tamén gustaríame que, bueno, o Goberno da Generalitat recapacitara ao respecto do deterioro da imaxe de España que está a significar esta actitude. O deterioro da economía, que non somente da economía catalana, sino que tamén é da economía española con carácter xeral e, por que non, da galega. Imos con Paco, que está aí cos seus apuntes. Pero mira, ti comenzabas plantexando a cuestión ou plantexando o problema partindo do que aconteceu onte. A verdade é que o debuxo onte, o que dende o noso punto de vista aconteceu foi o debuxo final dun marco que fai que absolutamente ninguén entenda o que está a pasar por un motivo moi sinxelo. A verdade é que escoitei e penso que os describiu moi ben Miquel Iceta, o secretario xeral do PSC en Cataluña, cando dixo vostede, señor Puigdemont, o que está a facer é asume que ten un compromiso para declarar a independencia, non a declara, e o que di é que ademais suspende unha declaración que non fixo. Difícil de entender, remataba Miquel Iceta. Pois esa é a verdade, non? Esa é unha situación. Cando se fala de diálogo, home, nós temos moi claro unha cousa, é que o diálogo nunca desapareceu neste país. É dicir, ao diálogo chegamos a unha Constitución no 78, que nos demos todos democrática e libremente. Ao diálogo se chegou na estructura do que o territorio do noso país a través primeiro dese título octavo da Constitución, pero tamén do desenvolvemento do mesmo a través dos diferentes estatutos de autonomía, que foron froito precisamente do diálogo, do debate, do voto en referéndum en todas e cada unha das comunidades autónomas que temos no noso país. Por lo tanto, o diálogo sempre existiu. E o diálogo continúa existindo, é dicir, se ten aprobado para o Congreso unha comisión na que se vai tratar o problema do título octavo e a posibilidade da súa reforma polas vías constitucionais. Que é o que acontece? Que o diálogo que foi o que construiu un sistema de convivencia social no noso país despois dunha dictadura cruel, despois dunha dictadura cruel e prácticamente sen sangre, si exceptuamos a provocada polos terrorismos de ETA, do Grapo e da extrema dereita, pero conseguimos pasar desa situación dunha dictadura a unha situación de democracia, dándonos entre todos nos libre democráticamente un marco de convivencia. E dentro dese marco de convivencia existe tamén a posibilidade normativa de modificar ese mesmo marco, pero dentro da lei, dentro dese diálogo que non desapareceu. É dicir, o Partido Popular está presente no Congreso dos Deputados e vai participar nesa comisión e vai falar. O Partido Socialista todo o mundo sabe, a nosa proposta mesmo antes do 78 sempre foi un Estado federal. Ben, se estará de acordo ou non de acordo, se debaterá. Podemos, neste caso as mareas coligadas con Podemos e con Postela Aberta formando parte das mareas, están representadas porque se o quixeron os españois, están representados no Congreso dos Deputados, van participar nesa comisión para falar do futuro dese título octavo. Bloque Nacionalista Galego, é dicir, nunca se rachou o diálogo agás nun momento, que foi cando a Generalitat de Cataluña decide convocar e levar adiante un referéndum ilegal. E aí te teño que dar a razón, Agustín. Non o digo eu, que non son quen, neste caso, para decirlo, e que o dio o Tribunal Constitucional. O Tribunal Constitucional dixo, isto non se pode facer, porque non soamente que está fora, perdón, non soamente tumbo o Estatuto de Cataluña, que fora aprobado e refrendado nas Cortes. Algúns artigos. Perdón, que é o meu turno. Falaremos despois disso se queres. Non hai debate, vamos a colocar cada un. Remataremos despois disso. Non soamente porque ten que estar dentro dun marco normativo, e que ademais non tivo garantías. Mira, eu teño aquí precisamente un informe que publicou a propia Generalitat de Cataluña con respecto ao anterior referéndum tamén ilegal do 9 de novembro, que todos lembramos. Ben, se invitou a toda unha serie de observadores internacionais, entre eles observadores da Unión Europea. E o resultado é o seguinte, e o publica a mesma Generalitat, iso sí que hai que recoñecerle, a transparencia que fai. Di, non houbo un censo electoral disponible, cosa que añadiu dificultades á xestión das votacións, exactamente igual que esta vez. As condicións inusuais na que se desenvolveu o proceso implicaron un número de puntos de votación menor a dos procesos electorais ordinarios, feito que creou problemas e posibles confusións entre os votantes, igual que esta vez.
A ausencia de presidentes oficiais de mesa electoral foi un punto débil ou dificultar aínda máis a xestión das queixas e dificultades no tempo real, igual que 1 de outubro. Aínda que non se cuestiona a honestidade dos voluntarios, a forma na que foron seleccionados e se lles asignaron responsabilidades é menos satisfactorias do que tería sido esa asignación houbera sido feita polos responsables de votación dos colexios, exactamente igual que 1 de outubro. E o secreto do voto non estaba garantizado de maneira uniforme igual que 1 de outubro. Por lo tanto, falamos dun referéndum ilegal, porque o dio o Tribunal Constitucional, evidentemente, e ademais sen garantías. Por lo tanto, esta é a situación. O diálogo sempre existiu e existe. Insisto, o único que o rachou foi, neste caso, o Goberno da Generalitat de Cataluña convocando un referéndum ilegal fora do marco legal que todos e todas nos temos dado libre e democráticamente. Ben, imos escoitar agora a postura do BNG por parte de Goretti. Temos que recordar que o voceiro do BNG en Santiago, Rubén Cela, estivo precisamente en Cataluña o 1 de outubro, cando se produciu ese referendo ilegal que apuntaba máis concretamente Paco Redes. Cal é un pouco esa postura? A ver, desde o Bloque Nacionalista Galego sempre tivemos claro que aquí hai un problema que é evidente que non aparece nin coa Generalitat, nin con este referéndum, nin nada. Aquí hai un problema que ten que ver realmente coa negativa a recoñecer que estamos nun Estado plurinacional e que un Estado que ten que recoñecer o dereito de autodeterminación dos povos. Ese é o problema que levamos absolutamente, porque claro, isto de que o diálogo que houbo sempre tal, hai un réximen que este da transición que está absolutamente esgotado. Hai que mirar cantidade de cousas que hoxe todo o mundo pode entender perfectamente, porque isto hai 40 anos, hai moitísima xente que xa non votou isto e estamos nun réximen que ao final acaba sendo o réximen xustamente dos herdeiros do franquismo en moitísimas cousas. Vamos a poñerlo un exemplo, a quen se lle ocorre, estamos nun réximen monárquico onde se discrimina por razón de sexo. Realmente hai cantidad de cousas e realmente cando se quere acelerar e facer unha reforma constitucional, por suposto que houve partidos, verdade, o Partido Popular e o Partido Socialista pactan rapidamente que haxa unha reforma constitucional cando interesa. Entón, aquí ou imos ao fondo das cuestións ou resulta que nos movemos en que, claro, todo estaba magníficamente ben e de repente un día para outro alguén lle dá a loucura de facer algo. Non, aquí hai un problema, un conflito político que tivo moitísimas cuestións. Habería que ver a cantidade de veces que xustamente distintos povos, o povo vasco, o povo galego, o pobo catalán, puxeron en riba da mesa cuestións que o Estado negou sistemáticamente, 1, 2, 3, botando abaixo leis, botando abaixo posibilidades xustamente de recoñecemento dun dereito que, desde a perspectiva do nacionalismo galego, é absolutamente básico e consustancial. O dereito dos povos a decidiren o seu destino, o dereito a facelo. Claro, realmente, se este é un sistema democrático, é unha democracia de moi baixa calidade. Unha democracia onde o que se fai porque haxa xente que queira expresar libremente nas urnas cal é a súa idea, que é o que queren ser, o que se fai é mandar a policía a pegar, a mallar en nenas, en persoas maiores, onde hai unha represión, un autoritarismo absolutamente terrible. Cando se fala, claro, de simplemente legal e ilegal, todo o mundo sabemos que hai conquistas que se fixeron justamente con algúns elementos que intentaban superar a legislación. Cando as leis son inxustas, hai que modificalas. Ou acaso hoxe a xente non vai ao servizo militar porque houve xente que pasou polo cárcere. O caso é que hai moita xente que non se lembra diso, verdade? E daquela eran ilegais, fusilábamos. Que fixemos con toda esa xente que foi insumisa, que foron obxectores de conciencia e que finalmente conseguiron unha modificación legal, ou con todas as mulleres que fixeron un traballo enorme para que finalmente puidese haber voto feminino. Era ilegal no seu momento. Entón, temos que ter un claro que aquí o que hai, para min, desa perspectiva, se nos poñemos no momento actual en hoxe, despois da declaración de onte, o que non nos debía de preocupar tanto é o que, se houve declaración ou non, de independencia non, senón para que. E o que teño claro é que o discurso, neste caso, do presidente da Generalitat era para que? Para negociar, para poñer en riba que aquí hai un problema e queremos solucionalo. O lóxico sería que nesas circunstancias o que teria que facer o señor Raxoi era inmediatamente coller, chamar de teléfono e decir unha entrevista veña ou falamos deste tema aquí, justamente iso, e non a contestación ser, claro, fago o primeiro requerimento para un artigo 155 para justamente poñerte na legalidade. Entón xa sabemos que queremos. Uns queren seguir pola vía da represión, do autoritarismo, do inmobilismo, de non mover nada, de seguir justamente nese sistema, e outras persoas están nun momento de decir, bueno, vamos a ver
ver se dialogando podemos mudar isto que é insatisfactorio para unha parte moi relevante do povo catalán. E, polo tanto, iso hai que atendelo, igual que hai que atender as ansias de ter máis autogoberno e as ansias de ter o dereito de autodeterminación. Pareceme que iso é absolutamente fundamental. Por tanto, a min o que me preocupa é que tanto se mire, verdade, para un lado con lupa absolutamente todo o que fai, e cando hai cargos políticos que fan declaracións absolutamente que meten medo, intentando asustar a poboación e dicíndolle a xente, cuidado que che pode pasar como lle pasou a fulanito. Xa todo o mundo sabemos a que nos referimos, verdade? Non vai a ser que che pase como a Compáns, que acabou torturado e fusilado. Non vai a ser que che pase como non sei canto. En que estado estamos? Isto é unha democracia. A democracia de meter medo á xente para que a xente non poida ir votar, para que a xente non poida facer o que en principio constitúe a esencia da democracia. Desde logo que é decepcionante para min, até uns límites que raian, vamos, decir, en que século estamos, é decepcionante algo que xa, visto como actuou o Partido Popular, neste caso o presidente do Estado, Mariano Rajoy, desde o comezo, pois o mellor podía esperar que pudese seguir así, desde logo absolutamente decepcionante a resposta do Partido Socialista, non, de total seguidismo neste caso e neste terreo, a un absolutamente, en vez de facer o que eu creo que era o lóxico e que esperaría calquera persoa. Temos un problema, señores, sentémonos e solucionémolo. En vez de sentamos e solucionémolo, a vía é a ameaza, a vía é meter medo. Realmente, absolutamente para nós, claro, cando fala Paco, última cousa, de que o referéndum tivo problemas, claro, é que fixeron posible que tivese todos os problemas. Claro, o referéndum podía celebrarse noutras condicións, o caso que houve unha obstaculización desde o principio ao fin para que o referéndum non se celebrase. Así, claro, é imposible. Un referéndum, pero que ten de malo un referéndum? Que ten de malo poder decir? Conforme a dereito, de acordo coa lei. Se non é de acordo coa lei, pois estamos nun estado de dereito, pero se a lei, o normal é non celebrar algo que é ilegal. Insisto que a maior ilegalización aparece nos BOIs, aparece en tal cada 50.000 veces. Pero o que pasa é que os nacionalistas, cando non están de acordo co que opinan, é ilegal. Si queremos modificar a Constitución, modifiquemos a Constitución. O PSOE máis o PP acordaron modificar a Constitución en relación co déficit e modificaron a Constitución. Que é o que acontece? No Bran de Costas en 10 días. Os señores do BNG non están de acordo con esa modificación e gustaríalles facer unha modificación como non acadan os votos, pois ao posicionamento do BNG é que o resto non sodes democráticos. Non, señor, nós temos a maioría democrática. É un problema de recoñecer o dereito dos povos, de que existen varias nacións no Estado español e, por tanto, teñen o dereito de determinación. Cuestionou no órgano judicial correspondente a modificación da lei da Constitución acordada polo PSOE e polo Partido Popular e esa modificación foi anulada? Non. Alguén cuestionou o referéndum do señor Puigdemont e o Tribunal Constitucional afirmou que é ilegal, que non se podía celebrar. A ver, o nacionalismo galego leva toda a vida dicindo que esa Constitución non é a nosa e esa Constitución non nos vale. Imos poner un pouco de orde. A ver, imos simplemente por clarificar. Se o réxime do 78 está esgotado, fagamos unha proposta de modificación constitucional. Apliquemos a Constitución que recolle a súa posible modificación e se non acadamos os apoios necesarios será porque a maioría do povo decide que non está de acordo e, por tanto, acatemos a decisión soberana do povo. O problema do povo... Pero aquí é moi sencillo. Hai unha cuestión, hai un recoñecemento primeiro que eu xa dixen, hai que recoñecer que hai distintas nacións dentro do Estado español. Sen facer iso non hai solución. É inaudito que alguén dun partido político serio, eu pensaba que o BNG era un partido serio, fale de que o bloque constitucional mete medo en Cataluña coas súas decisións. Mire, que meteu medo en Cataluña é os secesionistas amedrentando os fillos dos gardas civís e aos policías nacionais. Non hai dereito, porque sabe o que acontece, señora San Martín? As imaxes viu na toda a prensa internacional. Sabe o que acontece en Cataluña nestes momentos? Xa remato. Que aquí hai unha actuación prolongada de adoctrinamiento da xente durante anos e anos, dicindo aos nenos cataláns é que España nos rouba. Un ano, 2 anos, 20 anos. E agora hai un señor
irresponsable, Aquí- inconsistente, Suizos de que é valores Puigdemont, ideolóxicos do que vai a Santiago. quedar un récord, vai a quedar un récord, que vai a Aquí é deixar cando- tirados cando- a eses adoctrinados. Isto é que se pensa, aquí pensase que a xente non é adulta, non é maior de idade e non sabes cando vai votar si o que quere facer e o que non quere facer. O pobo catalán sabe perfectamente, as persoas que viven ali saben perfectamente o que queren votar, por que e por que non. Partir da base de que son ignorantes e que non teñen que necesita ninguén, nin A ver, adoutrinalas, nin imos nada. ir por turnos outra vez, para que temos aquí a Paco moi calado, agora ti e a Marta intentando contestar a Agustín. Tampouco creo que se desvíe moito o tema, porque eu quería tamén centrar un pouco en Santiago. Saben vostedes que esa pancarta que se colgou no Pazo de Raxoi o pasado venres, que pon reza Falemos, en galego e tamén en catalán, tamén creou certa polémica. O PP e o PSOE neste caso foron moi críticos con que se utilizara o Pazo de Raxoi para ese tipo de expresión por parte do goberno. Así que, tendo en conta todos estes posicionamentos que acabamos de escoitar na mesa, tamén un pouco falar de se está xustificada esa pancarta nunha cidade, como neste caso Santiago, que é o que nos ocupa. Bueno, E tamén se queren facer algún apuntamento do que Eu quería se acaba facer de algún decir. apuntamento de fondo, algunhas das opinións que escoitei aquí na mesa, especialmente por esta grande sintonía, non, que o Partido Socialista e o Partido Popular amosan respecto a este conflicto político, e ademais esa especie de peche de filas apelando a esa gran palabra en mayúscula que é a lei. Pero o que pasa é que, claro, a memoria e a historia e os procesos e as políticas e as decisións políticas que se adoptan ou que se adoptaron, pois fan que moitas desas apelacións á lei con mayúsculas pois teña contradicións. A mí solo recordar o señor Montoro cando fixo esa amnistía dos grandes defraudadores do país, do Estado español, non? En nome desa lei, da que fala o señor Hernández, e que me caería a cara de vergonza como goberno español do presidente Mariano Rajoy apelar á lei. Pero apelamos á lei cando nos convén, porque non queremos escoitar, non queremos escoitar o povo catalán, e despois pola porta de atrás todos os grandes defraudadores, os corruptos de todo este Estado español siguen aí pagando unha miseria respecto ao que tiñan que pagar, mentras as persoas da pé, os cidadáns e cidadánas, cumplen coa lei. Entón, aí hai un doble raseiro. Bueno, esa é unha das leis que lle gusta ao Partido Popular saltar. Aí se pode saltar a lei, pero aquí se apela á mesma. Despois, eu creo que efectivamente a política neste momento dos responsables políticos, en este caso do goberno español, van moi por detrás da xente, van moi por detrás do que está acontecendo en Cataluña, e que parece que me deberon mercar como unha especie de tapóns de silicona para ir a natación e non escoitar o que acontece na rúa. O que acontece en Cataluña dende fai moito tempo son demandas non escoitadas, demandas utilizando un terceiro poder, donde as ocupacións dos postos do Tribunal Constitucional foron durante un tempo determinantes para as decisións, para cercenar, recortarlle as alas ao Estatuto de Cataluña, o que levou a que, entre outras cosas, estemos hoxe aquí, e que a xente salise ese domingo e moitísimos outros días a pedir o dereito a decidir e o dereito á liberdade de expresión. Que é eso de que un goberno do Partido Popular, e neste caso, lamentablemente, blanqueando este posicionamento do Partido Popular, o Partido Socialista Español con Pedro Sánchez á cabeza, avalen que non se pode debatir, que non se pode dialogar e que hai que cumprir a lei? Cando non convén cumplir a lei non pasa nada, estamos en crise, hai unha excepcionalidade, había que recaudar cartos. Canto se recaudou, señor Hernández, despois daquela a gran amnistía do señor Montoro? Que non ten nada que ver, Ten cumprir a lei, a lei afecta a todo o mundo, tamén a vostedes, claro que sí, claro que sí. E afecta cando hai que se cumprir toman a esas lei, decisións. nós non imos E hai que defender a dialogar. alguén que non cumpre a lei, Eu non entendo cando o señor Hernández e Paco Reyes falan de que hai diálogo. Que diálogo está habendo entre o goberno español e o goberno da Generalitat desde fai meses? Cando se solicitou durante os últimos meses, durante os últimos anos, que se dialogase e que se chegase a algún acordo. A percepción do 80% da poboación catalana dende fai moito tempo é que queren que sexan escoitados e que queren decidir.
ir O por sea, detrás. vostede falaría con o señor Tejero, o 23F, non? Sí. Bueno, é que a min esa demagogia, Claro, ese no, símil, no. que ten que ver o señor Tejero, un No, golpista, era un con golpe este de proceso Estado. e este conflicto Exactamente político? o mesmo que Non, está a eso facer que o lles señor interesa, Para eso que lles nada. interesa, Exactamente eso que o lles mesmo. interesa Para a Incumprir facer, a lei, a vostedes. xerando un desgaste na imaxe de España esa que imos terminoloxía. pagar E o que está facendo o Esa señor Rajoy é terminoloxía, instaurar un estado de excepción, sí. un estado de excepción, detendo a cargos justamente que teñen a xente que ten cargos, facendo, por favor, no, eso un é estado de importante, excepción. é importante Sí, claro. que se saiba Vale. que ninguén foi detenido en Cataluña como consecuencia dunha decisión do Executivo. En Cataluña actuou a policía como consecuencia de mandamentos judiciais. Sí, amparámonos de aí, pero diferentes hai responsabilidades xulgados, señora políticas. San Martín. Sí, sí, Eso é sí. importante que o diga Eu vostede. xa escoitei, Non se actuou escoitei en base perfectamente, a indicacións, no, por favor. Sí, Non pero se podemos actuou- lembrar, podemos É que lembrar é frases que se importante. escoitaron, por exemplo, No, no. o señor Puigdemont podería estar, hai indicios suficientes No, no, para pero metelos na eu cadea, o que- pero de no, momento non o sí. metemos. O señor, Sí, en amenaza. Cataluña, a ben actuación sabemos do que policial falamos. foi Pero o consecuencia estado de de excepción non é mandatos únicamente eso. judiciais, Sí, por sí. favor. Ah, claro, que Pero pasa? podemos decir, Que é o Partido proporcional, Popular- é proporcional. No, perdón, que o Partido Popular Ver, cree na imos rematando que eu teño que Eu dar teño respostas voz que a dar. O Paco Partido tamén. Popular sí que cree na división de poderes. O se Sí, escoitando o cree. señor Martiño Noriega, teño Cree claro na que o división señor de Martiño poderes, pero Noriega que lle gusta lle telos gusta controlados. Venezuela, donde él opina cando o Partido Popular incumpriu a Constitución. O señor Noriega din Desde que o logo, Partido Popular as incumpriu a imaxes do Constitución. día, as imaxes eso do é día a de verdade referéndum Deus. son dunha república bananeira, As A imaxes- policía Hai justamente dun estado mallando en nenos e en A en mí persoas gustaría maiores respostar incluso por alusións, Ben, vamos non a somente mesmo de partidos, estado. sino mesmo Vamos a ir con personais. Paco, que levan vostedes persoais tres non. falando Sí, moito. sí, Persoais porque non, por sí, favor. sí, se fixo referencia concretamente a Paco Reyes. Bueno, cando se fala do réxime do 78, hai que aclarar que se fala dun réxime democrático, que ten un marco xurídico que se pode modificar, evidentemente, porque Dunha democracia de baixa calidade. cando nos demos libre democráticamente esa Constitución, nos demos tamén De a moi baixa posibilidade de reformarla. Por eso Polo está tanto, vostede sentada podemos, aquí, hombre, por favor. polo tanto, por iso podemos facelo. É un réxime democrático. Falaba neste caso Goretti, non? Facía unha referencia poñendo en dúbida, non? Esa situación da democracia do 78 con respecto a esa monarquía constitucional. O Partido Comunista, que forma parte da coalición Compostela Aberta que goberna o Concello de Santiago de Compostela, aprobou e apoiou unha monarquía constitucional. Nós tamén Non o somos, nacionalismo perdón, galego. nós tamén somos un partido republicano, pero naquel entón se chegou a un consenso na sociedade e aceptou Das élites. esa situación, non das élites, non. Sí, Non, fundamentalmente perdón, das non, élites a políticas, xente bueno. puido votar. Eso é falacia. Xa, A xente bueno. puido votar. Perdone, pero eu Perdón, tamén, no, podo falar Marta, opinando, se me permites, gustaríame, porque eu Sí, estiven disculpa. francamente callado respetando as intervencións dos tres, non? A xente puido votar no 78 libremente o que quiso. De feito, houve xente que votou non a Constitución Española e houve unha grandísima maioría que votou sí. Por certo, unha gran maioría en Cataluña votou que sí a Constitución Española. Votar é votar con garantías, Goretti. Cando eu falaba desto que ademais ten valor porque é a propia Generalitat de Cataluña que o publica con respecto ao 9 de novembro, non houbo a situación da intervención policial, etc. Pero por que non houbo? Perdona, pero están Por qué? dicindo que nasquelas condicións que non houbo intervención policial non había garantías. Porque houbo unha asfixia total para que non se pudese facer. Perdoa, non había garantías. E claro, falarlle a unha persoa que está aquí representando o Partido Socialista de asfixia e depresión, que as presiones que padeceron os concelleiros, as concelleiras, alcaldes e alcaldesas en Cataluña durante o período previo a este referéndum, con presións incluso dos seus fillos nos patios dos colexios. A verdade é que, para nós, é duro escoitalo. O respetamos porque somos demócratas e respetamos o principio de liberdade de expresión, pero é duro ter que escoitar eso, porque a situación dos nosos alcaldes e concelleiros ali en Cataluña durante todos estes días ten sido tremendo. Hai que facer un recoñecemento público ao valor que teñen demostrado e que seguiron traballando día a día arreo por mellorar a convivencia en Cataluña, particularmente dos seus povos, das súas vilas e das súas cidades, non? Ese é outro. Cando se fala de seguidismo, con respecto, supoño que o dina ao Partido Popular, hai que dicir, nós temos propostas fetas. A primeira é o Estado Federal. É certo unha cousa, o Partido Socialista, por esencia, como socialistas que somos, nos queremos nun federalismo simétrico. Claro,
para nós non é admisible que un rapaz de Murcia non teña as mesmas oportunidades na vida que un rapaz de Cataluña porque o sistema educativo sexa peor e con menos recursos. Nin podemos aceptar que un xubilado en Extremadura teña menos asistencia sanitaria que un xubilado no País Vasco, porque teñen máis recursos sanitarios no País Vasco que en Extremadura. Nós non podemos aceptar esa situación. Nós o que entendemos é que o mellor encaixe... Un Estado plurinacional? Marta, o mellor encaixe... Marta, o mellor encaixe que existe, nós entendemos, para a estrutura territorial do Estado é precisamente un Estado federal. Por eso o defendemos, pero estamos dispostos a seguir traballando nese sentido e dialogando nese sentido. Sí, Outra proposta que fixemos nós, que non se acolleu nun primeiro momento, pero sí que se acolleu posteriormente, a creación da Comisión de Evaluación do Estado Autonómico, que ten que ser o paso previo para abordar esa posible reforma constitucional, concretamente do título octavo. Existen outras cuestións, pero agora o que nos compete é exactamente este tema. Eu o que non estou de acordo, Agustín, é co tema exactamente, eu sei que está moi extendido, a opinión está moi generalizada, pero iso do adoctrinamento eu non estou nese sentido. Non, che vou dicir por qué. Curiosamente, eu digo agora por esas, digamos, interpelacións personais, non, de Paco Reyes. Home, a verdade é que eu vivín en Cataluña e eu estudiei en Cataluña. E probablemente, dos 5 que estamos aquí sentados, probablemente, a lo mellor é unha pretensión miña ou unha presunción, pero probablemente podería ser o único que podería levar adiante este debate falando en catalán, porque o aprendí, entre outras cousas, estando ali, non? Por lo tanto, coñezo. E o certo é que hai moita xente que pode considerarse nacionalista catalana e mesmo pode ter sentimentos independentistas que teñen unha idade que os leva a que toda a súa formación foi durante a ditadura de Franco. Por lo tanto, non exactamente un problema de adoctrinamento. A sintonía que se falaba PP-PSOE, mira, eu teño que dicir unha cousa moi clara. Nos fomos, o goberno, ademais Zapatero, apoiou o Estatuto de Autonomía Catalán. Eu sí que vou facerlle dúas críticas importantes ao Partido Popular. As fixen xa publicamente noutros momentos. Eu sí que entendo que o Partido Popular fixo no seu momento presentou unha cuestión de inconstitucionalidade fronte ao Estatuto Catalán, no que se plantexaba, entre outras cousas, inconstitucionalidade de 30 artigos que estaban e que están vixentes no Estatuto de Autonomía de Andalucía e que non foron no seu momento, perdón, Marta, e que non foron no seu momento plantexados como inconstitucionalidade. E segundo, tamén é certo que eu lembro perfectamente a Rajoy presentando no 2006, ele estaba na oposición, unha proposta de 150.000 firmas, se non lembro mal, pedindo que o Estatuto Catalán se votara en referendo en toda España, facendo unha excepción con respecto ao resto dos estatutos. Iso sí que foi unha actitude, eu penso, tremendamente criticable, perdona, porque o que fixo de alguna maneira foi plantexar unha situación, digamos, de discriminación, neste caso con respecto a Cataluña. Pero tamén teño que dizer unha cousa, iso non xustifica saltarse a lei e facer un referéndum que é ilegal. Hai outras vías, hai outras maneiras. Se pode volver a ganar unha maioría, como se ganou no seu momento, tanto no Congreso e no Senado, como no Parlamento de Cataluña, e volver a levar adiante un estatuto que verdadeiramente permita o encaixe de Cataluña na estrutura territorial do país. Por pero tanto, falta un elemento fundamental. Unha cousa... O dereito do povo catalán a decidir o que quere ser. Mira, a soberanía dos españoles. Perdón un momento. Claro, justamente ese é o problema. Hai tres nacións, estamos nun estado plurinacional. Mira, a existencia do dereito dos povos a autodeterminación existe mesmo na Carta das Nacións Unidas. Pero tamén recoñecémolo pros povos de fora, pero pros que están aquí, non. Pero tamén está clarificado polo dereito internacional que o dereito de autodeterminación no seu ámbito externo non é aplicable fora das situacións de dominación colonial, para que a colonia se poda desprender, obviamente, do poder imperial. Este non é o caso, Goretti. Non podemos levar a situaciones extremos. Non é o caso para nada. Non é o caso para nada. Por lo tanto, eu sigo plantexando o mesmo. Imos rematando. Bueno, que les falaron dabondo, siga. Nesta ocasión non me sinto para nada, non me sinto para nada responsable. Non sei se enteraría alguén na casa, tú que dicías. Por lo tanto, existe un marco xurídico para modificar todo aquilo
que o pobo español quera modificar e darse a sí mesmo Pero é que novamente. Pode facelo perfectamente. É que é unha cuestión, claro, é que así é imposible, porque non ides á raíz dos problemas. E a raíces dos problemas é que hai nacións dentro deste Estado. Claro, que ti dixéchelo antes, se lle chamamos federalismo, e en vez de chamar de autonomía, chamamos de federalismo, pero resulta que ten que ser igual para todos. Perdón, o Estado federal... Aquí hai unha cuestión... Perdón, o Estado federal é completamente... O Estado federal é completamente diferente. E que vou dicir unha cousa. Insisto en que como socialista a igualdade de oportunidades nós non podemos renunciar a ela. A igualdade de oportunidades non podemos renunciar a ela. Claro, desde o nacionalismo galego que un dos problemas que temos justamente é a dependencia galega. De moitas veces non podemos decidir cuestións que teñen que ver con transferencias da P9, podemos pillar, nós non podemos decidir cuestións que teñen que ver con elementos que nós poderíamos decir, isto ímonos utilizar para os nosos servizos, para a sanidade, para a educación, e resulta que se decide desde fora. Eso se pode modificar. Todo, moitas veces, desde fora, desde Madrid, que se isto non. E cantas incoherencias houbo de cuestións aprobadas aquí a favor polo Partido Popular no Parlamento Galego, chegase a Madrid, cuestións que aquí se votaron a favor, resulta que se chega a Madrid e votanse en contra. Modifiquémolo reformando a Constitución. Un Estado federal pode permitir... Pero Goretti, que estamos nun Estado plurinacional. Goretti, un Estado federal pode permitir incluso que o inicio do proceso de reforma constitucional sexa pola periferia, non somente polo centro. Se falamos de contradicións, podemos tamén falar da señora Pontón, que votou en contra da transferencia da P9 cando estaba o PSOE no goberno de Madrid, e ela estaba aquí, no Parlamento. E así, absolutamente certo. Non, creo que eso está nos diarios de sesións do Parlamento de Galicia. Sí, 2007. Sí, é así. Eso tamén é unha contradicción. Por lo tanto, habería algunha explicación disso. A ver, Marta, non sei se queda algo máis que dicir. Eu creo que abrindo un pouco ese campo de reflexión, eu detecto nos discursos que escoito por parte do Partido Popular e do Partido Socialista, pois eso, un peche de filas, unha falta de horizonte democrático do que significa o desenvolvemento da democracia como un tal, e a idea e que os cidadáns e as ciudadanas que nos escoiten que experiencias de referéndum pois que hai moitas e contemporáneas e recentes e que seguirá habendo, así que non nas debemos demonizar se nos referimos a Quebec, se nos referimos a Escocia, se nos referimos en 2018 en Dinamarca. E entón, cando escoito estas voces, cando escoito esta, bueno, pois este repliegue, non, a utilizar a lei como unha arma arrojadiza e ademais peligrosamente a construir as ferramentas do Estado como ferramentas máis dun Estado propio leviatán que utiliza o medo e a forza e a amenaza contra a cidadanía, que non é súbdita, por certo, que son cidadáns e cidadánas que teñen dereito a expresarse e teñen dereito a cuestionar tamén as políticas dos gobernos e dos estados. Entendo que estamos nun proceso claramente de degradación democrática no país, que isto é síntoma clara de que hai que mudar o réxime do 78 e que, polo tanto, que non son esas as vías de apelar a esa idea da lei inamovible e dun Estado leviatán para unha democracia no 2017 en España. Aquí ninguén falou dunha lei inamovible, todo o contrario. Levamos casi unha hora falando de modificar a Constitución. Pero se levamos todo o tempo sin modificar nada e sin querer modificar nada. Dúas oposición a modificar absolutamente nada. De parte do Partido Socialista non é certo. Bueno, por iso justamente o povo catalán, o povo vasco, xa está absolutamente farto de que non se poida modificar nada nin falar de modificar nada. O Partido Socialista apoiou o Estatuto catalán, o Partido Socialista non fai máis que falar dunha reforma constitucional para crear un Estado federal. Un Estado anacrónico que é a monarquía e seguimos coa monarquía. Preguntalle ao Partido Comunista que está coa ligada en Compostela Aberta. Preguntalle ao Partido Comunista. Dúas cuestións breves simplemente. En primeiro lugar, ese señor Puigdemont que tanto defende a señora Lois animou os cidadáns de Cataluña, el, dende a presidencia da Generalitat, a acosar os alcaldes socialistas na rúa. Perdón. A acosar os alcaldes socialistas na rúa para pedirlles que cederan os locais para un referéndum ilegal. Esa é a actitude que din a señora Lois, que é unha mostra de democracia e de consenso e de diálogo. En segundo lugar, por suposto, referéndums os que queiran e cando queiran, dentro da lei, pero non é cuestión de que nos apelemos a lei, é que estamos nun país onde temos que respectar o marco legal, porque esa é a diferenza, insisto, se vostedes non están de acordo nalgúna medida
alguna lei adoptada polo goberno de España, do Partido Popular, do PSOE ou de calquera partido, van aos xulgados, presentan unha demanda, un contencioso administrativo, e se ao final resulta que non é conforme a dereito, obviamente, por iso estamos nun estado de dereito. O que non é de recibo é que un responsable político anime, un responsable político que é de suponer que ten unha certa formación e unha responsabilidade, o señor Puigdemont, anime os cidadáns a incumprir as leis, porque logo despois, con mágoa, vemos esas fotos desas persoas que estaban desexando obter a independencia, e esa decepción nesas fotos que van marcar o futuro de Cataluña son consecuencia de un responsable político irresponsable que non merece ter a Generalitat de Cataluña, que é o señor Puigdemont, insisto, animou os cidadáns a acosar os alcaldes e está de acordo en que os nenos de Cataluña vayan a colexios donde se acosa aos guardias civis e aos policías nacionais por ser persoas que están cumprindo as órdenes dos xuíces, non dos políticos, dos xuíces. E, polo tanto, a min gustaríame que centráramos este debate dentro da realidade. Quen é irresponsable? Quen incumpre a lei. Quen incumpriu a lei presuntamente? O tempo dirá o que aconteceu. O señor Puigdemont, o señor Xorqueras... Os malos e os vos. Non. Os que cumpren a lei, os que incumpren a lei. Pero non o digo eu, Dino o Tribunal Constitucional. E, por certo, diferentes xulgados e diferentes xuíces de Cataluña. A política é unha das estrategias que utilizan. Para que nos entendan na casa, porque se uns por enriba dos a xudización da política foi unha ferramenta utilizada por Compostela Berta, que xa un concelleiro actual do goberno de Compostela Berta, que, por certo, estes días está fora de Santiago, utilizou a xustiza para decir que ia meter na Fiscalía a un goberno que únicamente estaba tramitando un proxecto conforme a normativa, a Casa da Xuventude, o señor Duarte. Por lo tanto, non digan que xudicializar a vida política é unha... Non nos vayamos polas ramas. A ver, aquí eu simplemente dúas cousas pequenas. Aquí o que ao final o fondo do debate é se se recoñecen dereitos básicos para os povos colectivos que teñen as distintas nacións, que este Estado non as recoñeceu, que este Estado non fixo absolutamente nada por cuestións absolutamente de mínimos. Eu vou poñer un exemplo que todo o mundo entende, de mínimos. O lógico sería que vivindo, como din, nun Estado español durante 40 anos que recoñecese os dereitos dos povos, que todo o mundo, polo menos, tivese unhas mínimas nocións do que pasa en cada un deses lugares e da lingua que falan, de cuestións mínimas básicas. Aquí absolutamente nada. Todo iso absolutamente laminado. Entón, o mínimo son dereitos básicos, existen varias nacións, hai que recoñecer o dereito de autodeterminación e a decidir. É moi fácil recoñecer iso cando estamos falando dunha nación que está a miles de kilómetros de distancia, cando temos ao lado iso négase. E existe un clamor popular que hai que atender. E por outro lado, a parte desa cuestión, eu creo que non é necesario ás veces o tema do ruxe do que dixo este, do que dixo aquel, imaxes. As imaxes que se viron do día da votación, coa represión feroz policial que houbo, son imaxes absolutamente que eso sí que deixan quedar mal e dá vergoña de decir, pero en que século estamos, a policía absolutamente batendo e mallando en xente que o único que quere é poder votar para decir que tipo de relación quere ter, que tipo de organización quere ter. Que iso non se permita, que iso non se consinta, é unha cousa terrible. E logo, por suposto, que hai leis xustas que hai que modificar. Por suposto que hai leis xustas que hai que modificar e que hai que traballar por modificar. Sabemos quen está disposto a traballar por modificar e quen quere, pois justamente, única e exclusivamente, manter de sempre dunha maneira, porque senón 40 anos é moitísimo tempo. Hai moitísima xente neste país que nin votou a Constitución, nin está ao seu favor. Son horas de revisar, claro, pero resulta, para revisar hai que votar. No, o problema é que hai moita xente que estivo gobernando durante todo o seu tempo e non tivo nin o máis mínimo interese en revisar absolutamente nada. Por iso estamos nun Estado que, desde a perspectiva de recoñecemento dos dereitos dos povos e desde outros recoñecementos, é absolutamente, xa digo, anacrónico e rancio. Caduco. Ben, Paco, logo Marta dolle Pois mira, varias cousas. A primeira, falaba aviso que nos quedan 10 minutos de debate. Falaba de Quebec, se falaba de Quebec e de Escocia, a min gustaríame simplemente dicir o que, con respecto á cuestión de Quebec, di o Tribunal Supremo Canadiense. Se lle fixeron 3 preguntas ao Tribunal Supremo Canadiense. Permite a Constitución canadiense a secesión unilateral de Quebec? O Tribunal Supremo de Canadá dixo non. A segunda era, protexe o dereito internacional unha secesión unilateral de Quebec? E o Tribunal Supremo dixo non. É posible desenvolver no marco do Estado Federal de Canadá
diferentes formas para que se atopen mellor os cidadáns de Quebec dentro da estrutura do Estado? A resposta é que sí, pero hai que facelo dentro da lei. Esa foi a resposta clara con respecto a Quebec. Con respecto a Escocia, perdoa, con respecto... Non, a consulta foi declarada ilegal polo Tribunal Supremo, a consulta de Quebec. Por outra banda, no tema de Escocia, que ese sí que foi legal, o tema de Escocia non ten nada que ver, polo seguinte, o Reino Unido é un Estado con 4 nacións recoñecidas. Ademais, cada unha desas nacións non pretende... Perdona, non pretende... Permíteme dicirte. Non pretende que a outra sexa nación. É dicir, os ingleses non pretenden que os escoceses sexan ingleses. Para nada, para nada. Por lo tanto, Escocia se entende que ten o seu dereito como nación recoñecida máis polas outras nacións do Estado. Perdoa, para dicir, Escocia é recoñecida como nación polos ingleses desde hai moito tempo. Outra cousa é que a nación, outra cousa é que a nación hexemónica do Estado Reino Unido sexa Inglaterra, é moi diferente, vale? En España o que acontece é que existen diferentes sensibilidades nacionais. Existen, por exemplo, existe unha porcentaxe de población catalana que se sente nación catalana, existe unha porcentaxe moi importante de españois que senten que España é a súa nación e que Cataluña forma parte desa nación. Do que se trate de ver como podemos chegar a un nivel de convivencia e de confortabilidade todos dentro do que é o Estado español. De iso é do que se trata. Nos estamos convencidos de que é posible chegar como no 78, despois dunha dictadura cruel, foi posible chegar a un consenso e a darnos un marco xurídico de convivencia como temos. Non é certo, non é certo, sí, claro, porque, claro, Goretti, porque era moi complicado, porque o 23F... E que tamén intentou poñer aquí unha tirita e un parche para non abordar os problemas de raíz. Porque aí estaba o 23F. Pero non é certo que non se revisara nada no noso ordenamento xurídico constitucional. Igual que se fai nos Estados Unidos e noutros países, a través do Tribunal Constitucional, claro que se ten modificado, vía interpretación da Constitución. A Constitución que aplicamos hoxe non é a mesma que se aplicaba no 78, eso non é certo, pero foi a través dun proceso lóxico de interpretación do Tribunal Constitucional. Naquilo fundamental para os nacións que integran o Estado non se modificou nada. Se quere modificar, existe a comisión no Congreso dos Deputados para falar precisamente da posibilidade de reformar o título 8º da Constitución. Poñámonos a traballar. O Partido Socialista está xa se demostrou que non hai vontade para traballar niso nin para modificar. Iso non lle podes decir, perdona, iso non lle podes decir ao Partido Socialista porque apoiou o Estatuto de Cataluña. Polo tanto, iso non lle podes decir ao Partido Socialista. Apoiou o Estatuto catalán. Ben, imos con Marta, que nos queda pouco tempo. Marta, que intentaba falar tamén por aquí... Non, simplemente un pouco respecto que non te vexo, que non te facemos moito caso. Non me fan ningún caso, eu creo que este debate non está moi centrado no que decían Santiago. Non te facemos nunca caso, Silvia. Bueno, un pouco para... Sexamos sinceros. De todas maneiras, non está moi centrado en Santiago, de todas maneiras, isto é o que opina cada representante da nosa corporación municipal, así que aquí queda este debate, cada quen que faga a súa análise na casa, non? Estaba tratando de contestar ou lembrar a pregunta que formulaches fai un ratiño en relación ao tema da pancarta no Concello, no Pazo de Raxoi. Eu decir simplemente que a ubicación e colocación da pancarta, donde a gravidade da pancarta e a gravidade da frase falemos, parlem, nun contexto como do que vimos falando, dunha gran tensión, dunha gran preocupación social, especialmente polo que acontece en Cataluña, pero en xeral tamén para os responsables públicos locais en todos os concellos do Estado e en xeral para a ciudadanía, que despois de a aprobación dunha moción, como se aprobou no pleno, señor Hernández, díxeme que remate, donde no punto 2 se facía alusión expresa á búsqueda de vías de diálogo para solventar conflictos, entendo
que esta persecución, porque eu realmente a mí chama a atención que é unha persecución aos exercicios de democracia, e esta é unha máis. Non a entendo e preocúpame, porque é como se estivésemos tratando de retroceder 30 anos ou máis respecto aos dereitos de expresión e a entender que o Concello é a casa tamén de todos e de todas e da ciudadanía. E, polo tanto, aprobada esa moción, entendemos como legítimo que se poda simplemente expresar vendo unha iniciativa da sociedade civil, falar, que haxa diálogo, que estamos ante un problema, un conflicto político, non estamos ante un problema de legal ou ilegal, estamos ante unha situación que pasa por atopar vías de diálogo. E en ese sentido, preocúpame estas derivas das últimas semanas e dos últimos tempos, especialmente guiadas polo Partido Popular, de sinalar, de demonizar todos aqueles exercicios de petición de diálogo. Sí, señora Agustín. Hai dous debates diferentes. A pancarta e o contido da pancarta. En relación coa pancarta é absolutamente falso que a pancarta estea avalada por unha moción, porque a moción foi aprobada polo voto de calidade do alcalde antes do día 1 de outubro e a plataforma Parlem é posterior a 1 de outubro. Por tanto, nada que ver. Para nós, para o Grupo Municipal Popular, o Pazo de Raxoi está mellor sin ninguna pancarta. E precisamente, falando do contido, din a pancarta Falemos, Parlem, que curioso, pois o alcalde non fixo caso da pancarta, porque, home, eu teño o móvil sempre aberto, e, obviamente ao alcalde collo o teléfono no minuto 1, faltaría máis, é o alcalde. Home, unha chamada, oye, Agustín, que opinas ao respecto de colocar unha pancarta? Bien, mal, regular, o paso. Non houbo ninguna negociación. Nos o que decimos, eso é o respecto da colocación de pancartas, é que habería que regular a colocación de pancartas simplemente para que as pancartas que están na casa de todos os santiagueses se xan o reflexo da maioría dos santiagueses, ou alo menos da maioría política. Está en contra de dialogar? Non, eu insisto, estou falando da pancarta. E logo despois falemos do contido. No contido en xeral, por suposto, eu falo todos os días e teño claro que política é falar. En relación con Cataluña, volvo a repetir, que falar dentro do marco da lei, pero non porque sexa Cataluña, sino porque, obviamente, con presuntos delincuentes, creo que o millor, en primeiro lugar, que cumpran a lei e logo despois falar. Ese é o linguaxe do Partido Popular. Ben, imos ir rematando, que me fan caso cara ao final do debate a esa pregunta que eu formulei no comezo, esa pancarta colgada no balcón de Raxoi, pancarta está correctamente aí posta? O certo é que estamos falando do que probablemente é o espazo máis representativo e máis sinalado do que é a corporación de todos e de todas que é o Concello de Santiago de Compostela. Polo tanto, a verdade é que eu penso que hai que ser moi restrictivo no uso precisamente desa gran fachada, dese espazo representativo, e polo tanto eu penso que ten que existir uns criterios que nos deamos entre todos e que resolvamos que tipo de pancarta debe ir ou non. A verdade é que eu penso que pouca pancarta debe ir, porque é certo que hai moitísimos motivos solidarios, de apoio a determinadas persoas que padecen enfermedades ou situacións inxustas, e polo tanto moitísimos motivos farían que durante todo o ano estivera toda a fachada de Raxoi completamente cuberta de faixas, non? Pero entendo que ese non é o mellor lugar en Santiago de Compostela para facelo. Este é o primeiro. O segundo é que, a interpretación con respecto ao que se aprobou no pleno é non unha interpretación extensiva, senón expansiva, porque non se di nada nese sentido. Entre outras cousas, porque hai que dicir, que o hashtag Parlem, o hashtag Falemos, é unha campaña de Podemos, que está no seu dereito. Perdón, está no seu perfecto dereito de liberdade de expresión, pero que non está no seu perfecto dereito de liberdade de expresión é empregar espazos públicos, espazos institucionais para campañas partidistas, que teñen todo o dereito do mundo de plantexalas. Todo o mundo. Quen solicitou por rexistro poñer a pancarta? Que non solicitou por rexistro? Alguén o tería que facer para poder dar o permiso porque non foi o goberno. Ti estás dicindo non foi o goberno, foi unha plataforma cidadá cal
onde está registrada, e como presentou a petición. Se non a presentou Marta, entón é certo que unha campaña de Podemos que ten todo o dereito do mundo de facer esa campaña e outras campañas baseadas no principio da liberdade de expresión, pero non se poden ou non se deben empregar, se pode, por xa se ve que sí, pero non se deben empregar os espazos institucionais para campañas políticas partidistas ou partidarias, por moito dereito de expresión que teña cada un dos partidos en desenvolver as campañas. Pois, Goretti, vostede que opina desa pancarta? A ver, é que aquí é certo que hai dous debates, aí neso sí que coincido, en que hai o debate de poñer a pancarta e o debate dos contidos da pancarta. Creo que son debates diferentes. É certo que levar ao que é o Pazo de Raxoi algunhas cuestións relacionadas con determinadas datas, con determinadas reivindicacións sociais, ten unha visibilidade que eu creo que é lóxico en cuestións que sexan asumidas non por unha ampla maioría non dentro da corporación. E parece que iso, o lóxico sería, eu aí tamén coincido que houvese pois eso, un comentario cos portavoces municipais a ese respecto. Creo que iso entraría dentro do normal. Agora, sobre os contidos neste contexto tal, a min, independentemente de que veña dun grupo ou do outro, o contido de falemos e de chamar o diálogo, de apelar ao diálogo nestes momentos, eu creo que é algo absolutamente fundamental e tamén creo que é algo que deberíamos compartir todas as forzas, independentemente de quen saíse. Ás veces non é quen tivo a iniciativa, quen o fixo, quen tal. A min un contido neste caso como falemos e tal, parlén e facer unha instancia ao diálogo, a min algo pareceme positivo. Eu, por exemplo, vexolle peor cando aí se puxo, creo que Star Wars, non? Creo que hai algúns contidos que sí que non deberían de estar aí, porque iso poden dar lugar a que aparezan moitísimas outras peticións que logo a ver como te negas a dicir que non. Vexo mellor, digamos, neste caso, o contido, non? E tal, nese caso non teño nada que dicir, pero no resto, eu creo que o lóxico era que iso, bueno, que se comentase na Xunta de Portavoces, polo menos, que se escoitase o que decía todo o mundo. Creo que nese contexto, non? Poder dialogar sobre eses contidos pareceme que son importantes, partillando neste caso eu eses contidos, porque senón ás veces despois é complicado, como decimos que non a calquera cuestión que nos veña. Ten que haber algún tipo de mínimo acordo, mínimo consenso a este respecto, creo. Bueno, pues a raíz desta polémica, recordamos que o PP vai levar ao pleno deste mes de outubro este debate sobre distintas cuestións que teñen que ver co conflito catalán. Me parece a min que agardan o apoio do PSOE, non sei se Paco nos pode adiantar algo ou deixamos o debate para o pleno. Cando nos coñezamos, eu sei que teño que facerlle esa crítica ao Partido Popular, cando nos coñezamos o contido das propostas, pois poderemos fixarnos, porque quero dicir que nos é como Compostela Aberta, non? Que decide dar unha información sobre a tasa turística pois diante da prensa antes de que coñeza o sector no Consello Municipal de Turismo, pois tamén o Partido Popular primeiro anunciou, non solamente anunciou a moción que é correcto, senón que lle di o Partido Popular aos xornalistas e, por lo tanto, aos medios de comunicación que esperan o apoio ao Partido Socialista. Home, depende, cando coñezamos o texto, veremos si sí ou veremos si non. Levamos a este pleno unha moción que agardo que conte co apoio de todos os grupos, pois porque o único que pedimos é que o Concello amose o seu apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado no exercicio da defensa do Estado de Dereito español. Por lo tanto, é unha moción que, a verdade, penso que non haberá moitas razóns para non apoiarla. Apoiaríamos unha moción que amosara a solidaridade do Concello de Santiago cos alcaldes acosados en Cataluña. A grande parte deles do Partido Socialista, claro que sí, claro que apoiaríamos. E non apoiamos unha moción que pretendía apoiar a actitude ilegal do señor Puigdemont, que foi o que apoiou o alcalde co voto do alcalde. Apoiarían tamén unha moción en solidaridade con todas as persoas víctimas da represión policial no Estado catalán durante o 1 de outubro. Nos, obviamente, apoiamos calquera moción en contra da represión de calquera tipo. O que pasa é que cando nos levamos alguna proposta nese sentido, vostedes desconfían dela, como aconteceu cando o Partido Popular amosou o seu rexeitamento absoluto ao franquismo e parecía que non lle gustaba a Compostela Aberta, pois incluso a fotocopia, non? Porque decía, vendo do Partido Popular, igual as súas intencións non son honestas ni son reais. Non, había vocabularios que non parecían prestados. Amosan un apriorismo ao respecto do Partido Popular que hai veces que resulta insultante.
Pero Bueno, tamén sí que Agora que nos estamos deberían relaxando un algúns pouco, cargos nos ir públicos rematando. igual tamén lle deberían dar, non sei se un tirón de orellas ou algo máis, ou algo máis. Algúns merecían un cese automático por algunhas declaracións. Bueno, imos deixar aquí o debate, por xa nos estábamos relaxando un pouco e ímonos volver a alterar Claro, un que- pouco. Falaba Paco desa, un nomeaba por aí algunha resposta a esa taxa turística que non nos deu tempo de tratar porque nos ocupou Cataluña todo o debate, así que deixarémolo para outra ocasión. Moitísimas grazas aos catro, Goretti, Marta, Paco e Agustín, por estar aquí neste primeiro debate. Convidámolos para os vindeiros. Graciñas a Moitas todos. grazas a Moitas todos. Grazas a ti. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos. Vémonos no seguinte debate local.